Os imprevistos xurdidos durante as obras de rehabilitación da Praza de Abastos de Noia obrigaron a introducir modificacións no proxecto. Era necesaria a presentación dese proxecto. Esa presentación produxose fai aproximadamente 2 semanas, logo era necesario completar o trámite por parte dos servicios municipais de verificación do proxecto, informe de procedimento por parte da Secretaría, supervisión por parte da intervención do Concello e demais. Unha vez que todos esos informes están rematados, son favorables e o proxecto modificado recolle, digamos, a actualización de precios e demais, dáselle audiencia á empresa xudicataria para que nas vindeiras datas reanude as obras. A modificación suporá ademais unha redistribución dos espazos que se acordaron cos praceiros, que solicitaban o cambio de emprazamento dos seus postos de venda. Mantivéronse múltiples reunións cos placeiros, mantivéronse fundamentalmente os situados na planta alta da Praza de Abastos para recoller as súas impresións, a súa opinión e para, digamos, acomodar a obra tamén a parte das características técnicas ás cuestións que nos plantexaban os placeiros. O alcalde contestaba deste xeito ás críticas formuladas dende a Marea Cidade de Noia, nas que denunciaban o presunto escurantismo ao redor da obra e da súa paralización. O que quero é con isto aclarar calquer polémica que outra xente está creando e confusión que están intentando crear na opinión pública, e o que debemos entender é que hai obras, sexa esta da Praza de Abastos, sexa a propia obra do casino que está rematada e está aí para que calqueira poda vela, ou a propia construción do edificio do Museo do Mar, son dentro do casco histórico, hai elementos arqueolóxicos que hai que ter en conta, hai uns criterios do plan de protección do casco histórico que tamén hai que ter en conta, e iso fai que sexa máis complexo que o desenvolvemento de outro tipo de obras.